Bueno, bo día. Ainda faltaban 3 persoas que estaban registradas, pero bueno, vamos a avanzar xa, porque senón despois nos como outro coloquio. Bueno, benvidas ao Festival de Cannes e a este coloquio que se está convertindo nun clásico do festival, que é este encontro con Pablo Romero Fresco, que este ano é protagonista por partida doble no Festival de Cannes, xa que Pablo tenemos o honor de que tamén por esta longa vinculación co festival sexa o cineasta que teña o honor de abrir o Festival de Cannes na súa sesión inaugural, porque Pablo foi o director do documental Donde acaba la memoria, con Ian Gibson, o lexendario hispanista, historiador, que estará hoxe tamén aquí no festival para presentar o documental. Pero bueno, eso será pola tarde noite, e agora vamos con outra parte que na que Pablo é realmente un especialista, que é no subtitulado, e como ese subtitulado pode ser unha ferramenta de accesibilidade, entre outras moitas cousas, non? Entonces, bueno, quero dar a benvida a Pablo, bons días, e, bueno, ver que o ano pasado tivemos un coloquio aquí magnífico con Pablo e Alfonso Zarauza sobre o subtitulado do filme ONS, donde Pablo aplicou as súas técnicas, para min, eu sempre o digo, revolucionarias no aspecto do subtitulado e o que ele está estudiando, analizando e investigando sobre eso. E hoxe vamos a coñecer aquí moitas cousas do traballo de Pablo, que para quen non o coñeza vai saber que é unha maravilla. Bueno, bo día e benvido, Pablo. Vamos a ver, moitas gracias por el convite. Nada, comenzamos cando queiras. Pois cando queiras, sí. Vale. Todo isto está sendo retransmitido en streaming. Perfecto. E entonces, bueno, é dicir que hai moita xente que non veu, pero que nos está seguindo, que tamén lles enviamos un saúdo. Perfecto, pois igualmente. Moitas gracias por darnos a oportunidade de presentar tamén isto. Vamos a facer unha presentación semellante a do ano pasado, pero un poquinho máis cara adiante. Comezo un pouco coa idea que comenzamos o ano pasado, que era que está todo en inglés, pero falo en galego, non hai problema. Sempre sabemos que hai un pequeno divorcio entre os procesos de producción de cine, xa sexa pre, pro, postproducción, e a traducción e accesibilidade, que van cara lá. Eso significa que nós, a xente que traducimos cine, ou a xente que formamos que traducen cine ou fan accesible, isto ocorre separados do proceso de produción, non teñen contacto co equipo creativo, traballan en moi poquinho tempo, entón é moi difícil facer as cousas de xeito que non sexa estándar cumplindo os mínimos. É moi frustrante para toda a xente que traballa neste campo. Non poden facer nada diferente. Entón, hai un tempo, o que intentamos, bueno, e temos datos, ademais, que confirman, por exemplo, eu poño aquí que a maioría, un 50% máis ou menos dos presupostos da maior parte das películas, en este caso estadounidenses, veñen de obras que están subtituladas ou feitas accesibles. E, sen embargo, a eso se lle dedica solamente un 0,01 ou 0,1 do presuposto, do orzamento. Entón, claro, que nós, os que facemos a subtitulación, lle deamos a película, por así dicilo, un 50%, e que logo só se nos dé un 0,01, é moi poquinho. Entón, hai un marxe aí para pagar un poquinho máis. Se se entra no principio do orzamento, hai marxe para pagar máis a traducción e a accesibilidade e facer un poquinho mellor. Porque senón, simplemente, o problema non é solamente que se paga as presas e pagando moi poquinho, é que non hai ningún tipo de control por a parte do creador ou da creadora de como se está traducindo ou facendo accesible. É unha mágoa, porque se perde unha oportunidade creativa bastante importante. Entón, nós o que decimos é que estas separacións entre a persoa que fai a película, os traductores e os espectadores, que se poden pechar un poquinho coa idea esta do cine accesible, que é simplemente considerar a traducción e a accesibilidade durante o proceso de produción cinematográfica, xa sexa ao principio, ou no medio, ou no final, pero antes da distribución. Entón, se se fai así, hai marxe para facer cousas diferentes, que é o que estamos a facer agora. Falamos de traducción e accesibilidade, estou mesturando a propósito, porque xa nos din agora, por exemplo, que o 80% da xente que utiliza subtítulos non é xorda. Ás veces utilizan subtítulos no mesmo idioma,
pero o que estamos vendo, por exemplo, é que o 85% dos contidos de Facebook, audiovisuais, a xente utiliza subtítulos no mesmo idioma. Por exemplo, utilizaremos subtítulos en español para unha peli en español, porque aparece en Facebook un anuncio ou que sexa, estamos a velo nun autobús ou nun medio de transporte ou nun bar ou nun hospital no que non se pode poñer son, entón se ve subtitulado. Entón, claro, o tema do subtítulo, aínda que sexa no mesmo idioma, pois está a ser utilizado por persoas non sordas, é unha maioría de xente o que está utilizando. Entón, a accesibilidade non é para unha minoría, é xa para unha maioría, e hai que coidar un poquinho máis porque é a carta de presentación do que estamos vendo, e se eso non se coida, pois logo se nota. Entón, nós o que queremos facer é pois pechar ese triángulo, por así dicilo, cun par de cousas. Unha, quizáis ter unha persoa encargada, unha especie de director de traducción e accesibilidade, en películas grandes sobre todo estamos facendo isto, unha persoa que é o punto de contacto a mellor hai 20 traductores na película porque hai 20 idiomas, hai un director de traducción e accesibilidade que está en contacto co equipo creativo e que vai vendo que estrategia de traducción e accesibilidade se pode ter. Isto o fixemos con Netflix, unhas reunións e cursos que fixemos nas súas oficinas en California, e ali empezamos a metelo pouco a pouco con directores como o de Os Dous Papas, unha película, quen era que fixo isto? Os Dous Papas. Scorsese tamén o fixo na súa peli del irlandés, que era que, dándolles nos unhas pautas, logo tiveron a unha persoa que nas mesas de negociación do principio da película xa estaba en contacto con Scorsese para ver exactamente pois que problema de traducción podería haber en diferentes idiomas, que estrategia de accesibilidade querían e demais. E tamén implica outra cousa, implica que os directores teñan un pouco na súa cabeza a idea dun filme global, é dicir, non solamente estou facendo a miña película en inglés, por exemplo, ou en galego ou en castelán, senón sei que vai ser traducida a outros idiomas e que vai pasar cando traduce este tipo de cousas, vai ser coherente en moitos idiomas ou non, etc. Vale. Logo, nós fixemos, pois, traballamos nunhas directrices, no? Por exemplo, traballamos de directrices de subtitulado para sordos. E a xente o que fai cando non ten tempo é colle a norma UNE e subtitula para sordos segundo a norma UNE, que está moi ben. Esa norma UNE está feita a partir de investigacións que fixemos, pois como de eye tracking, é dicir, de seguimento ocular. Nos poñamos clips e a xente vai vendo os clips, persoas sordas, e vamos vendo onde ollan exactamente. Entón aquí temos que a maioría da xente mira para aí, por exemplo, non? Vale, en función a todo iso, vamos sacando unhas directrices que son as que fixeron a norma UNE, como se leen mellor os subtítulos e demais. O que nos decatamos agora é que moitas veces deixamos de lado esta xente, a xente que está mirando a película dun xeito diferente, que son os que chaman en inglés os outliers, é dicir, nun experimento os deixas fora porque non son representativos e demais. Sin embargo, nos vamos decatando de que se ven a norma UNE funciona moi ben, hai outro xeito de facer as cousas que non é segundo a norma. É iso que quería falar hoxe tamén. É atender un pouco os que ven a película de xeito diferente, non? O contemplar un pouco iso. Entón, de que falamos cando falamos de accesibilidade creativa? Ou de traducción, subtitulación creativa? Falamos de xente como os directores de Non Son Blindness, un documental moi bo sobre a cegueira cos que traballamos, e que decían que para eles a accesibilidade vai máis alá da comprensión da trama. ¿Sí? Non é que as persoas sordas e cegas poidan entender a trama como a nós, que deso xa falaremos, porque nos leva a unha visión moi compensatoria, de decir, vale, hai que describir a persoa cega en audio, o que eu vexo eles non ven. Hai que subtitular para a persoa sorda o que eu oio eles non oen. Pero é un xeito moi capacitista de ver as cousas, dende o meu punto de vista, non? Ese é o problema que temos agora. Eles din, máis alá diso, temos que facer que a accesibilidade sexa unha extensión do enfoque creativo da película. Se o enfoque creativo, o estilo da película vai por aí, a accesibilidade tamén. Fixadevos unha cousa, se vos aplicades o subtitulado da norma UNE, ao final, o subtitulado e o seu estilo vai ser igual independentemente da película. Entón, é como poñerlle a todos os edificios a mesma rampa, pero os edificios son diferentes. Entón, o que pensamos nós é, esa rampa de accesibilidade, podemos adaptala ao estilo da película. Eso é o que intentamos facer. Tamén ten un problema todo isto que logo pensamos, porque eso iré ao final da charla, que seguimos facendo rampas para películas feitas por persoas que non teñen discapacidades. Que pasa cando o edificio, a película está feita por unha persoa con discapacidade? Eso é outro mundo no que quería entrar logo. Pero polo de entrada, polo comezo, queríamos ver un pouco como
facer unha accesibilidade que non sea igual para todas as películas. Vamos a usar uns exemplos. É dicir, esa accesibilidade creativa pode ser máis ou menos invisible. É dicir, pode chamar máis, pode coller protagonismo ou non. Entón, depende de como querades. Entón, en ONS, por exemplo, con Alfonso Zarauza, pois el chamounos, despois dun destes coloquios que deramos aí 3 anos, creo, e dixe, bueno, vou a facer unha película que queremos que os subtítulos sexan un poquinho diferentes ou que teñan algún tipo de estilo, de personalidade. Entón, nós o que fixemos foi pois darlle un dossier no que tiñamos pois a identidade tipográfica da película. Nós sabemos, ao fin e ao cabo, os subtítulos o que poñen é texto na pantalla. Xa hai texto na pantalla, hai un título, hai uns créditos, hai uns nomes. Entón, queríamos contribuir a esa identidade tipográfica, por así dicilo, e propoñerlle cousas a Alfonso. Entón, dixemos, vale, diseño do subtítulo. Pois, propusémoslle tipos de letras diferentes. Por que vamos ter sempre Arial, por exemplo, para os subtítulos, non? Está o tema da lexibilidade, pero hoxe en día hai moitas fontes lexibles, hai centos. A cor das subtítulos, o fondo, a sombra, a posición, os efectos visuais, todo isto fomos dándolle opcións a él, non? Entón, podemos poñer o subtítulo no medio, pero tamén podemos poñer o subtítulo onde hai máis espacio, onde respira máis a estea, por exemplo. Porque con estes estudios de eye tracking, o que vemos moitas veces é que se poñemos o subtítulo xusto aquí no medio, o que estás facendo é obrigando a xente a ir a un lugar onde naturalmente non van, ¿sí? Mentres que deste xeito, por exemplo, xa sitúas aquí todo o camiño cara ao que van, por exemplo, pois o tes aquí, non? Van cara aquí e temos o subtítulo aquí. Que máis? Aquí son tipos de letra os que teño, non? Pois dende Myriad Pro hasta Kansu. Bueno, todo isto está máis que estudiado. Os tipos de letra teñen unha, chamase personalidade das fontes. É dicir, o tipo de letra transmite unha serie de cousas a persoa que está vendo, non? Xa sabedes isto. Entón, a partir diso, ti podes transmitir o estilo da película dun xeito ou outro. Eso tamén é importante. As posicións, pois, podíamos ter o diálogo de Isabel aí abaixo, podíamos ter outro diálogo preto da cara, pero isto chama máis atención, ou abaixo, porque é onde máis espacio hai, porque cara onde están mirando, non? Todo isto foi o que fomos mirando con Alfonso. E logo el fixo a súa elección e tal. Aquí hai un problema técnico-tecnolóxico que é que estes subtítulos é moi difícil facelos pechados. Cando falo de subtítulos pechados é subtítulos que se poden activar e desactivar, non? Os subtítulos que se activan e se desactivan dificilmente poden ter este tipo de características, porque os códigos non o aceptan. Entón, cando ONS ten que ser vendida a Netflix, por exemplo, estes subtítulos teñen que ir pegados á imaxe. ¿Sí? Non podemos ter a opción de sempre de activar e desactivar, porque entón serían subtítulos normais, non estos. Entón, digamos que as plataformas están agora intentando habilitar opcións para poder coller estes subtítulos creativos e utilizalos. Porque senón a Netflix lle obligamos a ter varios arquivos de imaxe, por así dicirlo, ¿sí? Máis cousas. Este foi unha interesante. Tiempo de Blues, Miguel Ángel Font. Este é un cineasta valenciano que fai moitas curtas, algunha longa agora, e que el traballa con persoas sordas e cegas para facer accesible dende o principio. Ten asesores sordos e cegos. O que me pareceu interesante é que os asesores sordos traballan co director de imaxe e os cegos co director de son. Isto é interesante. Por que? Porque non é o contrario do que decía antes. É dicir, como podemos dar algo máis ás persoas cegas? Pois mediante son. ¿Sí? É o contrario coas persoas sordas. Neste caso, o que fixo foi, vale, ti tes unha audiodescripción, que se a escoitastes algunha vez é a descripción obxectiva e un pouco aburrida das imaxes mentre están pasando e entre o diálogo, sen tapar o diálogo. Aquí, por exemplo, pois nesta estea poderíamos dicir que a persoa que este o malo da película, que está detrás da barra, se achega para falar coa nena. Isto habría que poñelo dun xeito un pouco que te saca da película. Entón, o que el fixo aquí foi, vale, teño que utilizar a audiodescripción? Sí, pero non quero decir de repente que se achega este home aquí no medio dun diálogo importante. Entón, o que fixo foi, puxolle a este home un chaveiro. Este chaveiro fai ruido, o ese, e dende o primeiro momento no que se describe que esta persoa leva este chaveiro, as persoas cegas xa non necesitan unha descripción cando esta persoa se achega. Entón, poñendo isto que non lle molesta ao resto dos espectadores, as persoas cegas, mediante o son que é o que reciben, xa saben que esta persoa se achega, eliminamos a audiodescripción e todo queda máis integrado. Non se me estou explicando, ¿sí? Perfecto. Pero isto é exactamente o que entendemos por cine accesible. Unha persoa, un director que dende o principio está pensando no seu espectador español, estranxeiro, cego e sordo.
e a partir de aí vai sacando cosas. Por exemplo, os subtítulos os puxo con cores, como a norma UNE, é dicir, eu falo e teño o subtítulo amarelo e Alfonso ten o subtítulo branco, por exemplo, vale? Porque é importante para as persoas sordas identificar os espectadores. Que fixo el? Para axudar esta identificación, e puxo algún rasgo de roupa ou algunha pulseriña de unha cor determinada a cada persoaxe, e son as cores dos subtítulos. De novo, como espectador, o espectador ointe, eu non me decato diso, pero os sordos o teñen clarísimo cando ven. Entón, como cineasta, a quen tes en mente cando faz a película? Solamente o espectador capacitado e xa está? Ou empezas a pensar un pouco máis de xeito amplo? Máis cousas, bueno, logo temos contribucións máis artísticas. Empezo por o subtítulo da BBC. Estes son os típicos subtítulos creativos que xa son moi visibles porque chaman moito a atención, vale? Pero indica un pouco que se pode facer se un busca que os subtítulos sexan protagonistas. The British people have spoken. No, they haven't. Ahora comezará de novo. Constitutional amendments are, or should be, hard to achieve. In America, it takes a 2/3 majority in both houses of Congress. It's easy to see why the bar is set so high. Unlike ordinary lawmaking, constitutional changes are for keeps. Voters are fickle, opinions change. We have no right to condemn future generations to abide irrevocably by the transient whims of the present. If ever a decision needed at least a 2/3 majority, it was Brexit. Predict them. Brexit is permanent. It has huge ramifications, complex consequences. The costs and benefits... Entón, aquí o que temos, obviamente, é subtítulos que chaman moitísima atención e que transmiten na súa forma, ademais do seu contido, na súa forma, transmiten o contido do que se di. Isto o fixo a BBC para un programa, logo tivo moitísima repercusión, e isto xa é, entramos na parte, pois eso, máis visible de todo, é dicir, queres unha accesibilidade ou traducción creativa pero que chame moito a atención, pois hai moitos xeitos de facelo. Tantos como, o que pasa é que atado agora, esta experimentación con texto só se facía para outros textos da película, non para os subtítulos, sí? Pero claro, hai moito que facer aquí tamén, entón eso xa depende do que queira facer cada un, de como de discreto ou non discreto poida ser todo iso. E logo quería mosarvos unha que fixo unha traductora e artista de Gondomar, a que lle din clase. Ela presentoume, pois, en primer lugar, a ver se a topo, aquí temos, unha opción de audiodescripción deste clip que todos coñecides de Fantasía. Vamos a ver se podo amosar. Isto é original, non ten nada, Logo facemos o... Fixadevos o xogo entre as imaxes e o son, vale? Eso é importante. Por exemplo, agora este voo que se fai é un voo visual e de son. Agora. Vale. Entón temos unha interacción entre o son e as imaxes, clarísima, non? Moitas veces se estudia este clip como a imaxe por un lado e o son por outro, porque teñen valor, e logo como se conxuntan, vale? O problema de todo isto é como se describe isto para unha persoa cega. Moi complicado. Tamén como se subtitula para unha persoa sorda, pero porque temos que amosar a música, pero como se describe isto, non? Ela o que fixo neste caso, o que se lle ocorreu, e me parece que quedou moi ben, foi, isto o presenta en Berlín dentro dunha semana, e facer unha audiodescripción cantada con subtítulos. Entón, The Nutcracker by Tchaikovsky. The conductor races both his hands and the light draws his back with the silhouette. Little shiny dots fly in the dark of the night, gracefully jumping all the way. Color purple
Isto é un clip. Lucía Doval. Maravilla. O sea, isto, Increíble. pues digo unha cosa, isto é absolutamente revolucionario. Non existe, eu non vi unha cosa así no mundo. Por o que lle deu a cabeza, e por eso presenta en Berlín, pero que amosamos en moitísimos lugares, dende Qatar ata Australia, e cando viron dixeron, ostras, é como se lles abriron o mundo entero, porque o que está facendo aquí é un todo para todos, é dicir, eu collo un clip e o fago accesible a persoas sordas e cegas, pero ademais o que fago é que ten vida propia, porque describo a persoa sorda, por exemplo, imaginadevos que non tedes son, non tedes acceso ao son en absoluto, pero as imaxes máis o movimento dos subtítulos achégavos case todo o posible a música que hai e o ritmo, mentres que a persoa cega de repente ten unha descripción que está cantada, entón xa ten a música tamén, entón non é solamente que estou recibindo o contido dun xeito frío, senón que estou metido ali tamén. E logo, por outra parte, nós que vemos e oímos, se todos vemos e oímos aquí, podemos disfrutar do outro xeito tamén. Entón é unha cousa que pode abrir moitísimas portas, claro, a partir disto, non? Pero imaginadevos, o sea, é unha cousa que, non sei, hai moito que sacar de aquí. Ela se chama Lucía Doval, traballa en Gondomar, e fixo a accesibilidade creativa impresionante tamén para un musical dos Beatles que se presentou en Gondomar, un concelleiro de Gondomar que o director de teatro, un musical dos Beatles, fixeron unha película sobre iso, e ela fixo accesible tamén dun xeito semellante. E o interesante do que soe facer ela é que non lle dá a todo o mundo o que lle toca, é dicir, ás veces pois as persoas cegas lles describe unha parte e o resto o deixa co son. As persoas sordas, se hai unha narración, lle subtitula parte desa narración, pero logo te deixa que mires as imaxes, porque o que fai é, o sordo ten que ler, sí, pero o sordo ten que ver, sobre todo, que é onde sacan máis. Se ti empezas a escribir demasiadas cousas, ao final acaban como lendo un periódico, cando a imaxe é o que ten que sacar. Entón, digamos que os deixa na oscuridade un pouco tamén, porque unha das cousas que se fan moitas veces é tratar con condescendencia ao espectador sordo cego e describir absolutamente todo en audio e en subtítulo. E ás veces, se non está descrito para nós, se nós temos que traballar para entender unha película, por que non facer que se faga o mesmo esforzo polo espectador sordo cego, non? Entón, isto é parte do que ela intenta tamén. Xa digo, me parece que un traballazo que fai. E logo, pois, hai unha cousa máis, que cando temos? Ainda temos un poquinho. Este exemplo de Godard sempre me pareceu interesante. Este home que xa sabedes como é, non? Que vai no seu mundo e a súa bola, por así dicilo. Na súa película de film socialismo decidiu que ele ia subtitular o francés que se fala en algunha palabriña e se acabou. Entón aquí hai un diálogo enorme que se ve por detrás, el subtitula 3 palabras, nada máis. Ou de repente te pon unha palabra que resume todo o que está pensando esta muller e o que está dicindo. Chega un momento no que o que fai este home é darlle a volta a todo, é dicir, xa non son subtítulos que te estén contando o que se di. Entón, isto abre outra porta tamén. E abre outra porta que a mí me parece interesante, non sei se a ver, podemos usar, por exemplo, este. Unha artista co que estou traballando, que é americana, e que decidiu amosarnos. Vamos a ver, ela, cando era pequena, tiña experiencia de ver moitas veces a televisión non subtitulada. Ela é xorda, estaba ali, pues, incluso na clase, cando lle poñían vídeos, ela tomaba notas do que ela entendía, pero claro, estaba totalmente fora. Entón, en diferentes obras artísticas que están amosadas en los museos máis importantes de Estados Unidos, ela foi collendo vídeos, por exemplo, como este, de debuxos animados ou de películas, nos que ao espectador oe o que se está dicindo, pero os subtítulos son a voz dela, ¿sí? É a súa, digamos que son as súas impresións dende o punto de vista dunha persoa que está excluída, ¿sí? Entón, ao principio empeza a decir, por exemplo, carai, eso ocurriu moi rápido, esta muller debe vir ali, é dicir, temos unha persoa sorda, é unha fiestra na experiencia dunha persoa que se sinte excluída porque non é capaz de acceder a un contido audiovisual. Entón, ás veces, pues, nos di, fai como un, como se di, predice o que pode estar pasando, ou intenta averiguar o que pode estar pasando, ou di, bueno, pues, polo ceo, pues, parece que é tal hora ou tal hora, é dicir, está intentando saber que está pasando, pero ás veces nos di, no fondo está pasando algo. Cando nós estamos vendo isto como espectadores sordos, non estamos vendo o fondo, estamos vendo aquí, porque está pasando todo aquí. Lembrade ese eye tracking que os amosei antes. Esta sí que é a persoa que vive nos marxes. Esta persoa vive nos marxes porque son sordos, non teñen acceso, entón o que fan é
percorrido visual moito máis conoso, co cal ela ten moitas máis posibilidades de atopar cousas onde nós non as atopamos. E de feito, noutra película di: acabo de catarme de que ninguén se move aquí como movimento do tren. E di, quizáis a base de datos IMDB debería contratar a persoas sordas para decatarse destes problemas, porque somos os que máis nos decatamos dos aspectos visuais. ¿Sí? Entón pon en valor tamén cal é a perspectiva xorda de verdade, como se ve unha película por a punto de vista dun xordo. E máis alá o que fai, empeza a describir as imaxes. E aquí tamén se me deu a volta un poquinho as neuronas, porque ela empeza a decir sorrí deste xeito, ou a súa cara é deste xeito, ou esta casa é así. E empeza a facer descripcións. Estas descripcións son descripcións feitas por unha persoa sorda que describe o que ve. Son descripcións que poderíamos utilizar perfectamente na audiodescripción para cegos. Entón, o que estamos aquí a dicir é que o xeito no que unha persoa sorda ve a película e a describe pode valer como audiodescripción para unha persoa cega. Entón se xuntan os mundos dos sordos e os cegos aquí. Sí? Non sei se me estou explicando. E a máis o fai dun punto de vista totalmente subxectivo, que é interesante. Nas normas de traducción e de accesibilidade se dice hai que ser obxectivo. Pero quen é obxectivo? Obxectivos son os obxectos, as persoas non. Entón, por que temos que desprover a accesibilidade de personalidade? Non? Entón, esta subxectividade tamén é un mundo novo que se nos abre agora. E amoso vos un exemplo desto, que é esta artista, outra artista coa que traballamos, Kristen Sun Kim, que é totalmente sorda, en lengua de signos, e que di: eu penso moito nos subtítulos, pero a persoa que os fai non pertence ao meu mundo. Entón, ela fai unha pequena curta na que subtitula ela mesma a súa curta. A ver se podo chegar a él. Vamos alá. O iré pasando porque é longo, pero... música, ou a veces se pon unha nota de música. Ela di, neste vídeo di, cando eu vexo que se pon unha nota de música, o que isto me imagino no meu cerebro é unha nota así todo o rato. Isto non me di nada, non me di absolutamente nada, é molesto. Entón, como se pode facer? Hai mil xeitos, ela te di, pois podo facer isto, ou podo facer isto, ou podo facer isto, empeza a poñer descripcións longuísimas que non caberían. Non hai solución perfecta. O que nos di ela é, bueno, ese facemos de xeito diferente, porque ela di, a xente que fai os subtítulos ten unha relación diferente co son e co mundo da que teño eu. Entón, que pasa? Ela dicía, ese fago a descripción poética, porque a mí me apetece que sexa poética. Entón, ela o que empeza a facer é unha pequena curta, na que ela, neses espacios entre paréntesis nos que se describe os sons, ela empeza a poñer descripcións de non sei que. Por exemplo, fixadevos neste. Empeza isto, a peli empeza así. Que é isto? O son do sol que entra nunha habitación. Isto é o que lle transmite isto, porque vamos a ver unha habitación agora. Que é isto? É unha descripción de son? É unha descripción de imaxe? Non o sei. É o que lle transmite a ela, en ese espacio non falado onde se pon unha descripción, ela o que mete é poesía. E esa poesía, polo que estou vendo, áchase no punto intermedio entre unha descripción e unha descripción de imaxes para cegos e unha subtitulación de sons para xordos. É dicir, é como se a poesía fose ese punto intermedio entre a accesibilidade do sordo e do cego que nos valería para meter pois unha capa política na película, ¿sí? E ela sigue, empeza a decir, a ver, ao final temos algunhas interesantes. Aquí, ou é unha conversación que está susurrada, como di ela, pero de repente dice, palabras que lanzan puñetazos, ¿sí? Ou
o son de sentimentos feridos. Este tipo de cousas que están dicindo o que está pasando, pero non está sendo non unha descripción fría, obxectiva do que está pasando. É abertamente, é sen disculpas, totalmente subxectiva e poética. É meterlle poesía o que estamos vendo. E moitas veces os directores queren meter poesía nas imaxes, pois aquí iso está facendo, pero dun xeito na accesibilidade. É totalmente, desde o punto de vista, unha persoa que non o é. Entón, este edificio xa está case sendo construído por unha persoa sorda. Xa non unha rampa, que todas son as rampas iguais que facemos para un edificio que fixe unha persoa capacitada para que os sordos poidan acceder. Non. Isto xa é un edificio construído por unha persoa sorda dende o seu punto de vista, dende o seu mundo sordo, sí? E que elixe ademais ser poética. E ela dicía, cando ela non fala solo lengua de signos, fala lengua de signos, non fala oral. E o que dicía é, eu elixo os meus intérpretes de signos, porque era unha artista coñecidísima, fixo a lingua de signos do Super Bowl, non? O himno mediante lingua de signos. Ela di, cando eu levo a miña intérprete comigo, eu elixo as miñas intérpretes, porque son a cara que eu teño cara ao mundo. Non é simplemente como me interpretan, é como se moven, quen son, non? Por que non vou elixir o meu subtitulador, decía ela. A mellor, para unha película, eu quero un subtitulado frío e obxectivo, pero para outra quero un subtitulado poético. Por que non podo elixir iso? Entón, abrimos de novo a un mundo totalmente diferente. Pero para iso temos que quitarnos un montón de presuizos e de ideas e de estereotipos que temos moitas veces respecto ao que entendemos polo mundo dos discapacitados. Sei que hai persoas sordas e cegas que se consideran discapacitadas, por suposto. Entón, eso nos leva a última cousa que quería usarvos, que vamos un vídeo, por exemplo. Hai agora moitos... Todo isto ven de xente que estudia estudios de discapacidade, disability studies, e que nos fai a nós ver as cousas de un xeito un pouco diferente. Vamos un anuncio de televisión para que podamos ver por onde van os tiros. Tivo moitísimo éxito, vale? Un anuncio de Toyota. A ver, claro, non sei se estará con subtítulos. Un momento, é moi cortiño. Yes. Bueno, vou ver se... No, internet non ten subtítulos. Intentamos internet un segundín ou... Se pode, E con isto xa veríamos... Como vamos, Alfonso? Vamos ben ainda. Vale. Agora o que estamos facendo precisamente é iso, nos traballos con cineastas, non solamente traballar con cineastas, senón con persoas sordas e cegas que nos axuden a ver as cousas dende o seu punto de vista. É que é fundamental ver de outra maneira, porque eu nunca imaginei que podería interesarme ou que eu podería sentir algo a través, e non molestarme mentre vexo unha película ou tal, o que está preparado para os sordos ou para os cegos. E aquí aporta, pero é que me está aportando a mí tamén. Entón iso pareceme moi interesante. Podes preguntar? Vamos, sí, es que están vendo de poñer aí o... Sí, poñemos o internet. Quería preguntarche, aí cando esa parte que puxeches de... Bueno, a mí impresionoume o da artista esta chica que non conocía. Esa parte que puxeches da BBC, iso exactamente era dun documental? No, eso é un dos programas máis coñecidos de noticias. É como unha especie de semellante ao informe semanal da BBC, máis ou menos, pero con entrevistas. O sea, un dos programas máis vistos do país, e que decidiron nese programa moi importante sobre o Brexit, que falaba ese Richard Dawkins. Isto tivo millóns e millóns de espectadores e decidiron utilizar subtítulos de xeito creativo que remarcasen todo. Foi como unha pequena revolución tamén no mundo de audiovisual e de traducción, porque claro, en canto sacou a BBC, pois aquilo foi... Pero sí, foi un dos primeiros usos así como potentes do subtitulado creativo. Logo sabedes que hai un montón de películas. Hai esta película dun director ruso que logo fixo unha película americana na que non me lembro, na que hai uns subtítulos e de repente cando o protagonista se mete na auga, pois se disolven na auga. É dicir, hai xente que está facendo isto e temos doutorandos que están facendo un seguimento de todos os subtítulos creativos. Pero como saiu en televisión e pola BBC, pois tivo moita repercusión. Sí, sobre todo chamou a atención
quer decir, o remarcar o titular, non? Quer decir, como a negrita na escrita, digamos, non? Sí. Totalmente. É dicir, que é unha cousa moi sinxela, non sei como funcionar a nivel recepción do espectador, non? Pero desde logo que é sinxelo e sorprendente, sí. Vale, esto ahora vemos que relación ten co que digo, vamos a ver simplemente un anuncio que tivo moitísima repercusión de Toyota, que fai moitos anuncios sobre discapacidade, non? Entón, a ver como vedes e que sentides cando vedes, non? Que vos parece? Está con subtítulos en inglés. Mrs. Long? Yes? We found a baby girl for your adoption. She's in Siberia, and she was born with a rare condition. Her legs will need to be amputated. Her life, it won't be easy. Mrs. Long? It might not be easy, but it'll be amazing. I can't wait to meet her. Toyota. Start your impossible. Vale, entón, é o típico anuncio de Toyota sobre discapacidade inspiracional, non? O problema que temos con este anuncio é que cumple exactamente, vai cumplindo todos os estereotipos de como se ven os discapacitados desde o punto de vista capacitado. E sempre nos comezamos nun mundo escuro. Este está cortado, O sea, é dicir, é unha versión reducida, pero está cortado. Perdón, empezamos nun mundo escuro, con pouca luz, ¿no? Que é de onde ven. Your adoption. ¿Sí? She's in Siberia. No que hai un problema físico, no que hai a discapacidade como problema físico que só se pode arranxar dun xeito físico. Temos o pesadelo, o oscuro, os nenos e todo isto. And she was born with a rare Ela comeza a nadar, pouco a pouco comeza a andar nun mundo que aínda ten isto, pero co sorriso da persoa capacitada que a anima. legs will need to be amputated. A rapaza loira, cada vez mellor, cada vez máis luz. It won't be easy. E ao final, Mrs. Long? It might not be easy, but it'll be amazing. ela sorrí, ¿sí? Pero aquí hai un montón de problemas, pero son esos problemas que solamente dentro do campo dos estudios da discapacidade se ven moi claramente. É teoría, pero logo esa teoría se transmite na práctica. E na práctica se transmite casi sempre no mesmo que hai un test mesmo, así como hai test de machismo nas películas, que teñen 3 probas, hai test de capacitismo nas películas que representan discapacidade. E un deles está a persoa discapacitada, que pode ou non ser protagonista, ali como un prop, como un instrumento para o ben da persoa capacitada? É o objetivo deste anuncio facernos sentir mellor a nós, persoas capacitadas, ou non? E ten a persoa discapacitada voz ou non o ten? E aquí non o ten en absoluto. Ao final, o que temos é que a súa nai está contenta e a súa nai amósase como unha persoa moi forte porque di, bueno, pues vamos a tirar para adiante. Ela é a que fala. E o único que lle permitimos facer a persoa discapacitada é sorrir, nada máis, pero non fala, sí? Entón, ao final, ese é o mundo que se nos vende, ese é o mundo que consumimos, ese é o mundo que logo, cando vemos este anuncio de Toyota, pois igual se nos cae unha lagrimiña, unha bagua, pero o que está feito isto é para a inspiración, o que llaman pornografía inspiracional en inglés, que está feito para o noso ben, o das persoas capacitadas, que se sintan ben por decir, joe, se hai xente que ten esta vida tan dura, pois eu de que me vou queixar. Pero isto non é, isto está totalmente, este é o resumo do que decía agora, totalmente feito dende o punto de vista dunha persoa capacitada, para o ben das persoas capacitadas. E a accesibilidade é un pouco así tamén, agora mesmo. Eu me incluo niso. Estamos agora, pero temos que comezar a dar un paso cara un mundo no que se fai a accesibilidade dende o punto de vista da persoa discapacitada. Eso significa que fan con nós. Non que nos fagamos os experimentos de eye tracking e vemos como ven ou lles preguntemos cousas, senón que a colaboración sexa de mutualidade total, de co-creación. Senón, vamos a, sen querer, ter o punto de vista do capacitado sempre. E iso, ao final, é un problema grande, porque cando falas con persoas discapacitadas que ven estes anuncios, te din, mira, es que o problema non é simplemente que nos utilicen para a vosa inspiración. O problema, e isto nunca pensará tampouco, pero claro, como vas a pensar, é que os pon a unha persoa que teña a mesma discapacidade que ela, a pon nunha situación asquerosamente imposible, de decir, vale, eu que teño que ser a campeona mundial dos Paralímpicos para chegar a isto, porque eu estou aquí na miña casa, eu non podo nadar,
nin o vou facer, e este anuncio só me fai sentir máis merda. Eu xa teño un problema, pero me fai sentir como máis todavía. Entón, todos estos que chaman en inglés super creeps, creep como persoa lisiada, e que tullido, por así decirlo, que as persoas discapacitadas se apropiaron dese termo que era ofensivo para defender os nosos estudios. E iso de super creep, el super lisiado, el super tullido, é a teoría da que se fala que di cada vez que a persoa capacitada quere representar a persoa discapacitada nun anuncio, o fai como un Superman. E iso só crea problemas para as persoas discapacitadas, porque lles pon unhas expectativas tan altas que te fai afundirte na situación na que estás. Bueno, temos que ir finalizando. Bueno, nada, eu non sei vos, pero eu particularmente sempre aprendo moitísimo con Pablo Romero Fresco, ademais que explica moi ben as cousas, ¿no? Que tal. Entonces, bueno, gracias a todos por vir, e gracias a Pablo Romero, que escoitamos esta mañá na súa faceta de investigador e pola tarde estará no festival na súa faceta de creador. Moitas gracias, un aplauso para Pablo.